Comisión Europea de Pesca lleven a decir que existiendo sentencia non cabe outra interpretación que a que dá a sentencia. Antes, un conselleiro dixo aquí que unha administración responsable ten que facer cumplir a lei. Parece ser que a administración, neste caso, do Mar de Galicia non é responsable porque non quere facer cumplir a lei. Por tanto, esa é a primeira consideración que lle temos que facer. A segunda consideración é que vai a facer vostede ao respecto da necesidade que teñen os consumidores de país de ter seguridade do que consumen, porque a sentencia fala de varias cuestións moi graves e determina de forma expresa que a utilización desas expresións que son confundidas cada OP fan e constituen actos de engano, actos de confusión, de explotación da reputación do alleo e de violación das normas europeas, comunitarias e estatais. Si non lle parece grave que existan estas cinco vulneracións da normativa que son recollidas nunha sentencia, eu non sei que vai a esperar vostede para que isto se saque adiante. Outra cuestión que non lle podo mercar no seu argumentario é esa consideración que fai vostede de que unha parte dos produtores non están recollidas do PE. A pregunta é, por que non están recollidas? Por que non se fai un impulso político para que se recollan a DOP? O que se quere é acabar con esta DOP. O que se quere é estar da man de Anfacco e das grandes industrias productoras que están extorsionando o sector, dicindo a Consellería que o que ten que facer é suspender a DOP. Por lo tanto, vostedes teñen que decidir. O están cas multinacionais e co grande capital, ou están cos productores. Ou están porque se siga mantendo o fraude na venta de producto como galego que non o é, ou están na defensa do noso producto. Porque hai un dato que é moi significativo. Como xustifica vostede que tendose mermado a producción do noso mexilón, que tendose incrementado a venta en fresco, ademais ao mesmo tempo se siga incrementando nos liñais deste país a venda de mexilón supostamente galego? As cifras non cadran, ten que haber unha porcentaxe de fraude moi evidente. O que nos decimos é, tendo esta sentencia en la mesa, que vai a facer vostede para defender a denominación de orixe, pero tamén para defender o dereito que teñen os consumidores a ser informados correctamente do que están consumindo. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.